Expo Ourense acollerá este sábado e domingo o Campeonato de España Absoluto de Halterofilia. A Xunta incrementa nun 11% as prazas en formación profesional e o impulso das titulacións de alta especialización. A Deputación entrega a primeira tarxeta 8M dotada con 1.134 euros do programa Emprendou en Feminino. O Concello de Ribadavia repón as plantas e maceteiros existentes nas rúas do municipio. Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando de deportes, neste caso dunha nova cita en Expo Ourense que foi presentada esta mañá. Esta fin de semana terá lugar o Campeonato de España Absoluto de Halterofilia. Contámosles máis. O recinto feiral de Expo Ourense presentou esta mañá un novo evento deportivo que terá lugar esta fin de semana. Trátase do Campeonato de España Absoluto de Halterofilia, que se celebrará o sábado e domingo con máis de 200 atletas acompañados de técnicos e familiares. Imos acoller esta fin de semana dous eventos deportivos nacionais de máximo nivel, sendo a primeira vez que a cidade de Ourense acolle un campeonato nacional individual absoluto que reunirá a máis de 200 atletas acompañados polos técnicos e as súas familias. Estas cifras reflicten, por un lado, o bo momento que vive a halterofilia en España e, polo outro, a boa conectividade de Ourense co resto da península para favorecer este tipo de eventos. A competición será na xornada do sábado e a mañá do domingo. Dende a Federación traballan arreo para lograr sacar adiante este tipo de eventos, que neste caso convértese nun dos máis multitudinarios ata o momento. La competición se celebrará durante toda la jornada del sábado y durante la mañana del domingo día 9. Este Campeonato de España de Halterofilia es de los más numerosos que se ha celebrado hasta la actualidad, ya que casi 200 deportistas se van a desplazar hasta Ourense para dar lo mejor de sí y conseguir las preciadas medallas nacionales. La Federación Gallega de Halterofilia sigue con su continuo crecimiento en la organización de eventos deportivos de carácter nacional e internacional, convirtiéndonos en uno de los actores nacionales más importantes en la organización de este tipo de eventos. El trabajo de la Federación Gallega de Halterofilia y en concreto del Club Halterofilia Pabellón que representa aquí David, que es el trabajo de muchos años en uno de los deportes más antiguos que hay, que la gente es un gran desconocido este deporte todavía y esperemos que este Campeonato de España pues sirva para poner en valor y realzar el valor de la halterofilia en el mapa de todos los deportes que se desarrollan aquí en Galicia y en España, ¿no? Tanto Deputación, Xunta e Concello de Ourense apoian este evento que porá a Ourense no foco do mundo deportivo, como lugar ideal para a celebración de congresos, ben comunicado e con oportunidades. Porque o entendemento nesta materia en concreto das tres institucións é francamente admirable. De feito, non sei, Manuel, que coincido contigo moitísimas veces, suele ser unha mensaxe recurrente de todos os presidentes de federacións nacionales e poñennos como exemplo moitas veces. Pois creo que o que debemos é seguir colaborando nesa liña de entendemento, nesa liña de sumar en prol da cidade. A nós como Concello vadernos a encontrar sempre, nunca de perfil, sino sempre de frente para este tipo de cousas. Este fin de semana en Ourense habrá 200 deportistas. Si a eso le sumamos los entrenadores, si a eso le sumamos los familiares, podemos hablar en torno a 500, 600 personas que vamos a albergar en la provincia y en la ciudad de Ourense. Eso es una noticia positiva y es el binomio que tenemos que trabajar en una ciudad y en una provincia de interior como es Ourense. Deporte, ocio, turismo interior y posicionar a Ourense, que estamos a 2 horas
de la capital de España y que podemos realizar este tipo de eventos a nivel nacional mucho mejor que otras provincias. E a Xunta de Galicia ven de anunciar un novo impulso á formación profesional. Para o vindeiro curso amplíanse nun 11% as vacantes e tamén eses cursos de nova creación e máis especializados. Tamén, como xa saben, está en marcha unha ampliación do IES Manuel Chamoso Lamas para ter un novo edificio destinado á formación profesional. O Consello da Xunta deu o visto e prace a maior oferta de prazas de formación profesional da historia de Galicia, así como implantar 17 novas titulacións no vindeiro curso 24-25. O obxectivo é adaptar estas ensinanzas ás necesidades do tecido productivo galego, así como garantir e seguir mellorando a inserción laboral, que xa se sitúa no 85% e case chega ao 100% no caso da FP Dual. Galicia contará o vindeiro curso cunha oferta de 46.714 prazas de novo ingreso, o que supón 4.540 máis que no curso que está agora rematando, preto dun 11% máis. É unha cifra récord no conxunto das 214 ofertas diferentes. Ten que ver co pulo que dende hai anos dende a Xunta de Galicia lle damos esa chamada revolución silenciosa da formación profesional progresiva, continua estes últimos anos e que nos leva ao acordo que hoxe adoptamos, que é darlle visto e prace a maior oferta de prazas de formación profesional na historia de Galicia, o que incluye implantar 17 novas titulacións ao vindeiro curso. Xa saben que o obxectivo fundamental é, a parte de redignificar a formación profesional, creo que é un objetivo que estamos conseguindo, hai que ver o incremento de matrícula que se ten producido nestes últimos anos. O objetivo é, e tamén isto explica o incremento de matrícula, ir adoptando o ensino profesional ás necesidades do tecido productivo galego, é dicir, garantir a maior empregabilidade posible dos titulados de formación profesional. Xa está no 85% en Seral, e se nos imos a formación profesional dual, hai pleno emprego. Estamos no 100% dos que se titulan atopan emprego na formación profesional dual. Por lo tanto, o que acordamos é, como decía, a maior oferta de formación profesional da nosa historia, que se traduce en incrementar nun 11% as prazas de novo ingreso en formación profesional para o vindeiro curso. Superamos as 46.000, algo máis superamos as 46.700, casi 47.000 plazas para o vindeiro curso, que son 4.540 máis que no curso actual, que xa era unha oferta de récord. Medra oferta en todas as titulacións. Por darlles algún dato máis concreto, un 45% máis na FP Dual, 1.926 plazas, son menor número, pero insisto, 100% de emprego que a formación profesional de réxime xeral, pero na FP Dual aumentamos un 45% respecto ao ano pasado, un 52% nas prazas para facer másters dentro da formación profesional e nos títulos de alta especialización. Concretamente, 576 prazas máis en mestrados de FP e 214 en títulos de alta especialización. E tamén ampliamos a oferta de ensinanzas que se imparten en Galicia, ata chegar a cifra récord de 214 titulacións. No Carballiño, no pasado mes de decembro, a Xunta sacaba a licitación da ampliación do centro IES Chamoso Lamas, epicentro da FP na provincia. A ampliación realizarase a través da construción dun edificio novo. Na modalidade dual están en marcha neste instituto dous proxectos completos, un no ciclo de grao medio en soldadura e caldeirería e outro no grao superior en automatización e robótica industrial, e como oferta parcial o de grao en medio en electromecánica da maquinaria. Ademais, o Chamoso Lamas imparte o máster de FP na modalidade dual en robótica colaborativa.
O Chamoso Damas é un instituto de referencia non só do Carballiño, senón do conxunto da provincia de Ourense, ten prácticamente toda a oferta educativa que hai e ten pasos moi importantes no ámbito da formación profesional. Precisamente estamos nun momento de expansión, de crecemento da formación profesional e necesitamos habilitar espacios para dar servicio, dar cabida ao incremento da oferta dos ciclos de FP. Neste caso vamos a poner en marcha, a construir un novo edificio, un edificio de en torno a 1.500 metros cuadrados, con 2 talleres e 3 aulas, que vai a complementar pois, o espacio existente. Ben, como ben di o conselleiro, é certo que é un edificio imprescindible para o centro. Temos por unha banda por que nace, que é para ese ciclo de soldadura que estamos nestes momentos por terceiro curso impartindo nas instalacións de Didmar, a que unha vez máis aproveito para agradecer tanto a Didmar como a Great Towers, neste caso a colaboración dende o minuto cero neste ciclo, que é único na provincia, pero chega un momento en que nós temos que, de algún xeito, absorber esas ensinanzas, esa parte práctica, e este edificio novo é o que ven a facer por unha banda eso, e despois por outra está proxectado unha serie de aulas que nos van a dar certo marxe de maniobra nesta ampla oferta que temos no Chamoso Lamas, así de ciclos tamén, pero tamén da ESO, de bacharelato e de adultos, para ter algo máis de maniobra, porque é certo que moitas veces estamos un pouco colapsados, e incluso ampliar a oferta si surda, porque sempre que hai espazos, pues nós estamos dispostos sempre, se hai unha demanda por parte da cidadanía, a aceptala. Pero claro, para eso necesitamos esas instalacións que espero, como ben di o conselleiro, que nese ano estean feitas. E aproveito tamén para agradecer a colaboración tamén do Concello, que sempre nos estivo axudando en todo o que se necesitou. E como xa lles informamos fai unhas semanas, está en marcha o programa Emprendou en Feminino. Trátase dunha tarxeta na que teremos o saldo dun salario mínimo interprofesional para destinar a ese emprendemento das mulleres menores de 30 anos nos concellos rurais ourensáns. A Deputación acaba de entregar a primeira tarxeta e anima a todas aquelas mulleres que cumpran os requisitos a solicitala. O presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, fixo entrega da tarxeta 8M, dotada con 1.134 euros. A primeira beneficiaria do programa Emprendou en Feminino 8M, co que a institución provincial promove o emprendemento feminino en zonas rurais da provincia. Coa posta en marcha deste programa, a Deputación apoia as iniciativas das mulleres de menos de 30 anos que creen unha empresa en concellos de menos de 10.000 habitantes, é dicir, en 88 dos 92 municipios ourensáns. Eu creo que moitas veces pensamos que no rural non hai oportunidades, pero sí que o hai, porque moitos traballos, pois hai xente que o deixou de facer e por idade, pois tamén dificulta. Eu sempre digo que no rural, por exemplo, tendo en conta que hai que limpar os terreos que están no ámbito dos 50 metros de protección dos núcleos, pois moitas veces carecemos de empresas suficientes para poder levar a cabo esos traballos, é dicir, forestal é unha área relevante, a área do traballo en xeral, de xardinería e todo iso, creemos que é un traballo que se pode levar a cabo, incluso con un coste de inicio bastante pequeno, porque non fai falta tampouco moita inversión, pois igual tamén no rural fai falta taxistas, por exemplo, que non hai, pois a mellor algunha peluquería, algún súper que levara a compra a domicilio moitas veces para que a xente non tuvera que desplazarse, é dicir, que sí que hai oportunidades, e eu sei que hai xente que ten boas ideas, pero sobre todo a veces falta ese empuxe ou esa capacidade económica para poder levarase a cabo. Entón, ahora mismo, pois eu creo que entre diferentes administracións se están abrindo pois esas liñas de axuda, unha delas neste caso, pois o Emprendou en Feminino da Deputación de Ourense, que creemos que, bueno, que é unha oportunidade que hai que coller, todo importante, todo suma, bueno, creo que desde aquí pois facer un chamamento pois á poboación feminina en este caso, pero tamén a masculina que teñen outras liñas de subvención para que se animen a emprender no rural, que falen, por neste caso, pois cos concellos, pois coas diputacións, porque hai oportunidades, e hai traballos que se poderían levar a cabo. De feito, tamén un poquinho vinculando xa o que é o tema formativo,
nas FPs, as electricidades, fontanerías, carpinterías, albañilerías, pois son profesións de alta demanda que cada vez nos estamos quedando con menos profesionales nesas áreas e que son moi necesarias e, por tanto, eu creo que é importante pois, que a xente moza que ahora mesmo este dudando de que facer, que pense nesas profesións porque teñen saída e, ademais, teñen demanda, non só no rural, tamén, obviamente, no ámbito urbano. Tan só pasaron 11 días dende que a emprendedora completou toda a información requerida para solicitar dita axuda ata que a recibiu. Esta tarxeta Moedeiro está dotada cun saldo de 1.134 euros, o que é o importe do salario mínimo interprofesional e é compatible ao 100% coa axuda autonómica que apoia as persoas desempregadas no inicio da actividade e no mantemento do emprego como persoa traballadora autónoma e coa axuda de tarifa plana de Seguridade Social que contribúe a sufragar os gastos de mantemento da actividade por conta propia das persoas desempregadas que se inician como traballadores autónomos. Foi a reforma integral pasado, pois había uns fondos europeos que era o Emprendou, dirixido pois á poboación, neste caso máis moza, dirixido pois a homes e mulleres. Esa partida, ese programa rematou, entón a Diputación, con fondos propios, decidiuse poñer en marcha, neste caso, pois un programa de Emprendou, pero dirixido neste caso á poboación feminina porque entendemos que é a que máis dificultades ten a hora de emprender e incluso pois a hora de topar traballo, non? Ainda sigue sendo pois esa unha pequena IVA que hai que ainda quitar, non? Entón, neste caso, pois é unha tarxeta de tramitación única na Diputación de Ourense compatible con outras axudas e que unha vez que este aceptada o que se fai é depositar a cantidade equivalente a un salario mínimo interprofesional. En este caso, pois as persoas emprendedoras poderán empregar pois para o seu inicio de actividade e repito, compatible con outras axudas que dá a Administración, como pode ser a tarifa ahora mismo cero que ten a Xunta de Galicia para emprendedores. E para concellos de menos de 10.000 habitantes, é dicir, 88 concellos dos 92 e, por tanto, entendemos que é unha oportunidade, unha axuda para que a xente pois da nosa zona e da nosa provincia pois anime a emprender unha axudiña máis, porque moitas veces hai ideas, pero hai falta de capacidade económica para poder leválas a cabo. E agora pasamos ao Ribeiro. Neste caso, Ribadavia ven de contratar a unha empresa sen ánimo de lucro que favorece a inserción laboral ou a reposición tanto de plantas como de xardineiras do municipio. O Concello de Ribadavia encarga a empresa Dixardín a reposición de xardineiras e plantas. Trátase dunha empresa que forma parte dunha organización empresarial sen ánimo de lucro, de carácter multisectorial, cuxo obxectivo é fomentar o emprego de calidade das persoas con discapacidade e persoas en situación de risco de exclusión social e a súa inclusión na actividade económica, social e empresarial de Galicia. Con esta actuación, o Concello de Ribadavia consegue un dobre obxectivo. Dunha banda, mellorar a imaxe das rúas de cara ao verán e, doutra banda, reforzar o compromiso do Concello co terciario sector, o sector da economía social. E hoxe en día 4 de xuño é o Día Mundial da Fertilidade. Ten o obxectivo de chamar a atención sobre os problemas de fecundidade que se producen cada vez con maior frecuencia na poboación e identificar cal sería o momento axeitado para consultar a un especialista. A pesar dos avances científicos na medicina reproductiva, a infertilidade é un tema cargado de danos e estigmas sociais que moitas parellas deciden abandonar para o seu ámbito privado. Moitas parellas acuden ás clínicas de fertilidade e reciben tratamentos duros e que requiren moito tempo e paciencia, así como unha gran forza emocional por parte de ambos os membros da parella. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá mércores teremos estabilidade, de novo temperaturas altas no Carballiño, 12 graus de mínima e ata 29 de máxima. Tamén na capital do Ribeiro, 15 graus de mínima e 31 de máxima.
Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de garda para esta noite será de Jesús Fontaíñas Lastra na avenida Castelao número 35. Nos volvemos de novo mañá mércores con máis información. Pasen moi boa noite. Expo Ourense acollerá este sábado e domingo o Campeonato de España Absoluto de Halterofilia. A Xunta incrementa nun 11% as prazas en formación profesional e o impulso das titulacións de alta especialización. A Deputación entrega a primeira tarxeta 8M dotada con 1.134 euros do programa Emprendou en Feminino. O Concello de Ribadavia repón as plantas e maceteiros existentes nas rúas do municipio.